É 23 de febreiro, é un día sinalado. Hoxe está de aniversario a gran Rosalía de Castro. E nos imos de cantar, facemos unha regueifa, tentaremos afinar como a meniña gaiteira. Foi tal día como hoxe, en Santiago de Compostela, naceu unha rapaciña que sería unha estrela. A pequena Rosalía, gústanlle os paxariños, tamén lle gustan as flores cando chove miudiño. En Mordoño e Padrón tivo unha infancia rural e despois xa de mociña foi vivir á capital. En Santiago paseando por diante da catedral, fixo moitas amizades coma Eduardo Pondal. E despois marchou máis lonxe e foise para Madrid, e mentres se aloxaba Rosalía dicía así: Adiós ríos, adiós fontes, adiós regatos pequenos, adiós vista dos meus ollos, non sei cando nos veremos. Estivo un tempo en Madrid e tamén noutros lugares, pero ela sempre lembraba o Muíños Castañares. A súa fermosa terra era o que ela máis quería, e os mellores poemas para Galicia hoxe escribía. Porque lugar máis fermoso no mundo non atopara que aquel de Galicia miña, Galicia encantada. E así foi escribindo os seus cantares gallegos, e Rosalía de Castro lidera o rexurdimento. Moito valor ela tivo, escribindo en galego, demostrando que non era unha lingua de paletos. Ai, a nosa Rosalía, canto che agradecemos, grazas a ti, queridiña, a nosa lingua mantemos. Uns dicían que era bruta e tamén era hermosa, e así o demostraches escribindo follas novas. Defendeches o idioma e tamén a nosa terra, foches unha loitadora e mereces unha estrela. A poeta de Galicia, a que cantamos aquí, a muller máis valente foi un modelo a seguir. E xa imos rematando a regueifa Rosalía, quixemos hoxe honrar cantando con alegría. Nós cantar, cantar, cantamos, e a gracia foi vos moita, que alumnado da revolta somos xente moi graciosa.